Coa achega de 111.000 euros que lle corresponde no marco do POS social, o Concello de Boiro acometerá o reforzo dos servizos técnicos coa contratación dun educador social e dun psicólogo. Esta ampliación de persoal permitirá ofrecer un servizo psicolóxico gratuito dirixido especialmente a mozos. O Concello de Boiro vai ofrecer gratuitamente con este POS ás persoas de menos recursos un servicio psicolóxico gratuito, especialmente na franxa de 13 a 30 anos, xa que a COVID-19 causou problemas no eido social e económico, pero tamén no psicolóxico, estadísticas dignos que a día de hoxe en esta franxa de 13 a 30 anos o suicidio aumentou un 200% desde a COVID a día de hoxe a segunda causa de falecementos, non? Tamén se amplía a partida de emerxencia social para cubrir as necesidades básicas das persoas con menos recursos, como vivenda, luz ou gastos médicos e farmacéuticos. Aumentaránse os fondos para os servizos complementarios dos usuarios do SAF, como rehabilitación, fisioterapia ou perruquería, e adquiriránse novos equipamentos para as persoas con mobilidade reducida. Retomarase ademais o programa iniciado o pasado ano de respiros de conciliación para as familias con persoas dependentes. O alcalde de Boiro destacou o incremento de investimento nos últimos anos en materia social, que pasou de 1,1 a 1,7 millóns, aos que se ven sumar esta partida da Deputación. O que se fixo tamén estes anos é reforzar a parte técnica do departamento e, iso veuse que as melloras que fixemos este goberno neste departamento se veron efectivas na pandemia que vimos de superar e que estamos superando, non? Fomos un dos concellos pioneiros en moitas medidas que se tomaron nesta pandemia COVID, que seguimos mantendo, pois unha delas é as chamadas telefónicas, persoas que viven sola, que tamén están funcionando. Romero incidiu ademais no gran traballo realizado polo Departamento de Servizos Sociais en colaboración con outras entidades como Cruz Vermella e Cáritas.